Ola a todos e benvidos a un apartado máis do noso tema. Neste caso titúlase as novas tendencias artísticas da modernidade no século XIX. En concreto tres: o realismo, o impresionismo e o post-impresionismo. Comezando por orden, imos empezar pola primeira tendencia artística que aparecerá, que é coñecida como realismo, e que ten, digamos que a súa vida artística dende mediados do século XIX hasta principios do século XX. Nace, en concreto, nas rebelións revoltas de 1848, naquelas revoltas onde xa empezaba a ter unha maior pulsión e un maior protagonismo as clases populares, e, en definitiva, o obreiro. Entonces, empezamos a percibir como ese realismo é unha resposta directa ao novo proceso de industrialización que estaba sufrindo Occidente, así como as revolucións liberais e ao novo tipo de organización da sociedade en clases altas, clases medias e clases baixas, é dicir, a sociedade de clases. Entonces, cal vai ser o obxectivo principal da corrente artística do realismo? Pois, en primeiro lugar, é un rexeitamento frontal ao anterior manifestación artística, que é o romanticismo e a súa idea de idealizar e romantizar todo o pasado e todo o presente co sublime e co pintoresco, que era un estilo artístico moi propio da burguesía. Pero, no seu lugar, vais empezar a perseguir un estilo ou unha representación da realidade máis fiel e obxectiva, centrándose sobre todo na vida cotiá e nos problemas sociais, é dicir, nesas clases populares que agora, con teorías como o marxismo e o anarquismo, van a ser consideradas como o motor da humanidade e, polo tanto, a verdadeira representación desa realidade en contraste ás anteriores tendencias artísticas que realizaban ou representaban o mundo dende o punto de vista da burguesía. O realismo será unha manifestación artística que se desenvolverá en diferentes soportes. Os máis importantes que nos imos a destacar van ser a pintura e por primeira vez na historia a fotografía, pero tamén nos podemos encontrar escultura e literatura, sobre todo. No entanto, indistintamente destes soportes, podemos centrarnos en tres características claves que van a compartir en todos os aspectos. En primeiro lugar, vai existir unha obsesión por reproducir o que eles entendían como a realidade cotiá, indiferentemente de que fora dura, áspera, melancólica, grotesca, pobre e sucia, porque consideraban que esa era a verdadeira realidade da maior parte da poboación. Entón, comezan a gañar por primeira vez co papel de protagonistas na historia da arte os anónimos, é dicir, os traballadores, aquelas persoas que nunca foron nin serán recordadas pola historia. En segundo lugar, as súas obras van ter unha denuncia frontal e directa ao liberalismo e ao proceso de industrialización, os cales consideraban que eran as raíces da desigualdade económica, da marginalidade e incluso do pesimismo e do egoísmo que reinaba o século XIX. E, por último, a parte de ter esa obsesión por recrear a realidade física dos personaxes, tamén vai existir unha obsesión por representar o seu carácter social, é dicir, a súa posición económica, deixala ben clara, a súa posición social, clase alta, media, baixa, e incluso o seu aspecto psicolóxico, como se sentían esas persoas. Centrándonos agora nos soportes artísticos da pintura e da fotografía, no primeiro caso podemos comentar que hai un retorno a esa obsesión polo debuxo, a liña e o detallismo, é dicir, realmente non se produciron grandes innovacións, pero no caso da fotografía é a primeira vez na historia da humanidade que se empeza a considerar como arte. Por algo tan sinxelo porque a fotografía era algo moi reciente. E por que vai ser tan interesante para esta tendencia artística? Porque unha fotografía é unha instantánea real do momento preciso, algo que non se pode enganar e que sirve moi ben para documentar esas clases sociais baixas, esas clases populares e esa penuria que tanto lle vai interesar ao realismo. Esquecéndonos do realismo, imos a reflexionar como foi evolucionando agora só a pintura ao longo dese mediados do século XIX en diante. E é que o boom, o desarrollo das comunicacións neste século, como pode ser a invención do teléfono, entre outras moitas cousas, fai que as ideas circulen moito máis rápido e iso provocará unha explosión dunha gran variedade de tendencias artísticas moi diferentes entre elas.
Desenvolveránse no mesmo tempo será unha resposta á tendencia do realismo, pero tendrá un trazo que os defina como tal e que as agrupe, que é a súa idea por empezar a descompoñer a realidade, simplemente porque no 1838 derase un invento que cambiará o mundo da representación, que é a fotografía. Entonces, a pintura neste caso empeza a perder a súa utilidade. Antes servía para o retrato, antes servía simplemente para captar esa realidade porque non había unha tecnoloxía tan avanzada. Coa invención da fotografía, a pintura empeza a desplazarse desa idea de representar a realidade e empezará a centrarse moito máis na representación do mundo interior, do mundo emocional. A primeira tendencia artística da cal imos falar é o impresionismo, que se desenvolve no último terzo do século XIX ata principios do século XX, entre 1874 e 1903 exactamente. O seu interese vai ser plasmar o instante, e en concreto un instante moi relacionado coa luz, cos efectos lumínicos, porque estes impresionistas van a considerar que a realidade non é a mesma ás 8 da mañán que ás 10 da noite, porque a luz cambia a tonalidade e incluso a forma de ver os objetos. Neste estilo artístico, o tema xa vai empezar a ser intrascendente, xa non vai ter unha gran importancia. É dicir, o realmente interesante non é plasmar o carácter social dos personajes, senón meramente o instante e a luz concreta que teña, xa sexa do amencer ou do anoitecer. Ao mesmo tempo, outras características fundamentais do impresionismo é que as súas obras pictóricas van estar cargadas de manchas de cor e sen debuxo. E de igual maneira, nunca se van a combinar os colores, senón que se utilizarán no lienzo de forma moi rápida, a brochazos, e esa combinación de cores prodúcese a través dun efecto óptico na retina do noso ollo. Aínda que dixemos que os temas agora son intrascendentes, xa que o realmente interesante para estes pintores era experimentar coa pintura e ver onde eran capaces de chegar, o que sí podemos dicir é que a maior parte dos seus cadros van a tratarse sobre paisaxes e incluso sobre temáticas da vida moderna. E por último, as obras do impresionismo van estar caracterizadas por un estilo de pintura ao aire libre, é dicir, fora dun estudio, nun espazo aberto donde de novo a luz vai ser a protagonista e incluso será un método que lle obligará ao artista a terminar a súa obra o máis rápido posible, o que lle permitirá enfatizar nesa idea de intentar captar o instante. Logo do estilo artístico do impresionismo veñen as correntes pictóricas que podemos coñecer como os posimpresionistas, que se desarrollarán de novo no último tercio do século XIX e principios do século XX. Estas correntes van a ser moi variopintas e moi diferentes entre elas, pero que van a coincidir nunha serie de características en común. A primeira delas é que se vai a retornar de novo ao debuxo, pero nunca sin perder esa importancia que o impresionismo lle dera á luz. De igual maneira, a cor vai a gañar un gran protagonismo, e estas dúas últimas, tanto a luz como a cor, será as que lle permitan empezar a representar a expresividade tanto das cousas como dos personajes, é dicir, o seu mundo interior e emocional. Por outro lado, tamén vai existir unha intención de fuxir radicalmente de representar a realidade objetiva, sino o que nos interesa é, de novo, ese mundo interior, esa visión subjetiva que cada persona ten sobre as súas cousas, as interpretacións persoais. E por último, dáse un paso máis na desvirtuación do tema, o cal xa cada vez ten moita menos importancia e empezase a consolidar como unha simple excusa para que o pintor poida experimentar coa pintura. E xa para terminar este vídeo, debemos deternos superficialmente na renovación arquitectónica que se vai a desenvolver ao longo do século XIX, un século que vai estar acompañado da Revolución Industrial, que será clave e que provocará que a figura do arquitecto empece a perder forza en favor da figura do enxeñeiro, que vai a defender novas ideas arquitectónicas como unha crítica directa ás formas tradicionais previas, é dicir, os estilos arquitectónicos de antes, como o barroco, o renacemento, é dicir, hai que esquecelos e no seu lugar hai que empezar a utilizar os novos materiais que permitiu a industrialización, como por exemplo o ferro, o cristal ou o cemento armado, así como as novas técnicas que se están dando. Entón, a súa conclusión é que agora o edificio, a súa prioridade é a utilidade e non a estética como se viña buscando antes.
Diferenciamos principalmente tres estilos arquitectónicos propios da modernidade. En primeiro lugar, os que imos coñecer como arquitectura dos novos materiais. Uns novos materiais que eran moito menos pesados, igual maneira permitían elaborar edificios de forma moito máis rápida e crear espazos interiores moito máis amplos e que lle podían dar cabida a un maior número de persoas. O segundo estilo artístico será o coñecido como a Escola de Chicago, que serán os iniciadores dos rañaceos como unha solución á falta de espazo que había nas cidades. É dicir, era moi caro comprar novos solares para edificar, entonces, en vez de optar por aumentar o tamaño da cidade, optamos por aumentar o tamaño dos edificios e así podemos acoller a máis persoas. E por último, o estilo do modernismo, que utilizando estes novos materiales vai dar renda solta á súa creatividade e á súa fantasía e imitándose nas formas da naturaleza vai a generar toda unha serie de curvas moi sinuosas nos seus edificios que serán basicamente propiedade da burguesía. E por último, como rechazo a esta nova modernidade, tamén vai a xurdir a corrente historicista, que vai a utilizar toda unha serie de edificios eclécticos, é dicir, onde se fusionarán varios estilos históricos do pasado, como pode ser o barroco, o renacemento, o gótico ou o románico, todos eles mezclados nun mesmo edificio. Entón, ata aquí o vídeo de hoxe, e vémonos no próximo. Adiós!